Que tal, señoras e señores? Son as 6:33. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Xa saben que receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa, que nos envía receitas todos os días ao noso Instagram, @avoltascoprato. Seguídenos, por favor. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Que tal? Como estades? Moi ben. Como estás? Moi ben. Moi ben. Contento así. Véxote disposta, eh? Sí, sí, con ganas de cociñar. Con ganas de cociñar. Xulio, como está? Eso é entre signos de admiración. Xulio de Xilleda. Como está, Xulio? Moi ben, con ganas de gañar. Con ganas de gañar. Xa levo días aí. Sí, onte perdiches. Sí, eu por eso xa te vin entrar pola porta así un pouco... Como? A milanado, así un pouco, bueno... Vou porque teño que... Eu ando así, eh? Vou porque... Ah, eres ti, eu ando así. Bueno, a ver que é o que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Cruz, de Ordes. Hola, son Cruz, vivo en Ordes e vou vos presentar a miña receta de sopa de peixe. O primeiro que vamos a facer é abrir as ameixas e cocer o peixe. Reservamos o caldo, facemos o sofrito con allo porro, cebola e pemento. Despois añadimos cenoria e pataca. Botamos o caldo, cortamos o peixe en dados e os langostinos pelados e xa está. Está boísimo, animados a facelo. Cando fa juego, fai no calquera. Que maravilla, Cruz. Cando fa juego, fai no calquera. Bueno, eso é cuestionable, porque eu a mellor non o dou feito. Probablemente non. Probablemente non, non, o sea, pero bueno. A ver, ela propón unha sopa de peixe, que é algo que está moi de temporada, porque xa sabedes que agora de cara ao Nadal consómese moitísimo peixe, moitísimo marisco, maravilloso. Que podemos facer ou que vas facer ti, Merche? Eu vou facer unha sopa de peixe moi mariñeira, vou empregar, en lugar de ameixas, vou empregar mexillóns, que lle van a dar un toque moi rico. Despois, un poquinho de pan para espesar, algo saboroso. Pero teño entendido que as técnicas van ser un pouco distintas, non? A dos dous. Eso digo. Xulio, que Xulio de Xilleda? Pois eu vou facer unha sopaza de peixe. Sopaza. Porque para min a sopa de peixe é a raíña das sopas. É a raíña das sopas. Que pasa? Que eu tiño unha tía que se chama Ana, que lle mando un bico desde aquí. Un bico para a tía Ana. Aí está, mira, a tía Ana. Mándolle un bico a tía. Que todos os días de Nadal nos facía unha sopa de peixe espectacular. Pero por que? Para curar a resaca do 24. Ah! Entón, eu non vou facer a mesma sopa, porque esa só a sabe facer ela, pero, bueno, vou a dedicar e vou intentar que sea o máis parella posible. Un homenaxe. Un homenaxe. Un homenaxe a tua tía. De feito, vai ser un homenaxe en sí mesma a sopa, xa. En sí mesma. Xa, vai ser un homenaxe. Gustoume o que dixeches antes, que é que a sopa hai que tratala de vostede. Sí. Sí, non? A esta en concreto, sí. A esta en concreto, hai que dizer, señora sopa. A esta, a de cocido, hai que tratala. Señora sopa, pois veña. E cando entra na cociña esta a sopa, hai que dizer, buenas tardes. Pois veña, comeza a cociñar, vamos con Merche. Veña, Merche, dalle caña. O primeiro que imos facer é un sofritiño. Imos empregar allo porro, pemento verde, cebola, allos e a cenoria. E tomate, vexo por aí, non? Sí, despois imos relar o tomate e imos botar allo tamén. Perfecto. Pero cando este xa o sofritiño un pouco listo. Vale, polo que sei, creo que Xulio non vai comezar co sofrito. Ti por que comezas co sofrito? Por que te gusta máis? Eu, enseñarme a facer as sopas, enseñarme a facelas así. Primeiro un sofrito ben feito a modiño, e despois, cando xa estea casi feito, engadirlle o tomate, o pan para espesar, hai quen lle bota pataca, eu voulle botar un poquinho de pan, e despois, por último, nos últimos minutos, o peixe e o marisco. E todas as sopas se comezalas así, ou sea, comezalas con un sofrito, ou non, ou hai alguna que non? Non, por exemplo, as de verduras non, as de verduras fago sofrito ao final. Ah, ao final de todo? Sí, nas de verduras, por exemplo, sí. Pero espera, este sofrito é de verduras. Sí. O sea, visto así, este sofrito é de verduras, non? O sea, vas ser contraproducente coas túas receitas, que o sepas, eh? Que non, que cada receita é diferente. Por certo, a xente que está na casa e quere chamar xa sabe que pode comentar o programa, eh? Vai aparecer por aí o teléfono do programa, podedes chamar e comentar como é a vosa sopa de peixe. Facedes sopa de peixe, tedes aí o teléfono do programa, marcádelo no móvil ou no teléfono fixo, chamades e contades todo o que queirades. E recordade que despois imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 que sone. E aí está, de outra, 50 de outra, atentos ao Voltas co Prato, tedes aí o teléfono. Merche, xa estás, que cebola. Sí, vou a cortar primeiro todas as verduriñas e despois imos facer o sofrito. Ui, vas levar o dedo.
No, espero que no. ¿No? Pouca fe tes en mí, ¿no? Bueno, pues vai, sí que confío. Vai picando aí, vai facendo a base do teu sofrito, mentras tanto, imos con Xulio de Xilleda. ¿Qué tal? Tengo ganas que vayas un día por Xilleda para que, pa que te mallen. Mira, eu teño aquí... No empecemos xa. Pues non te arrimes tanto. Xa estamos manchando. Mira, teño un poquinho de allo con un poquinho de aceite, vale? Espera, déxeme adivinar o que vas facer. Voy a coñer... Espera, deixademe dicilo. Vai de esmajar as cabezas aos gambóns porque dá sabor. Claro. Ves? Porque é todo sabor. É que é así, é Mira, así. Mira, o que vou ir marcando é tanto a cabeza do gambón como o propio corpo do gambón. Vale. Vale? Porque que peixes utilizas, tío? Peixe sapo, no. Peixe sapo. O gambón e berberechos. Gambón e berberechos, vale. Claro, o berberecho porque pa min é o que máis, o molusco que máis sabor aporta os guisos e as sopas e todo, entón. É porque me gusta moito. Gusta o berberecho? Claro, gusta moito. Pois xa está, se che gusta o berberecho, ti botalle berberecho, moito. Neno. Pero voulle botar berberecho, vai che gustar a ti tamén. A min tamén, a Cruz tamén lle vai gustar. Pois non sei se lle vai gustar ou non a Cruz, pero temos que chamar que pase, por favor, Cruz de Ordes, un aplauso para ela. Que tal, Cruz, como estás? Moi ben. E vos, bueno, que tal? Moi ben. Estabasme comentando aí detrás que ti de cociña sabes un cacho. Bueno, algo sí, pouco. Algo pouco, sí, non? Algo. De cociña sí que sabes. Algo sí. Vale, entón hoxe vas ser a encargada de valorar os nosos pratos do día. Estás de acordo? Sí, ben, sí. Pois vamos ver o de Xulio, a ver como vai. Veña, vente por arriba, tamén nos radial. Mira, hola, que tal? Eu estou marcando un poquinho de allo as cabezas do langostino, que os vou ir apretando tamén, cando estén un poquinho cociñadas, para que vayan soltando todo o sabor. E mentres vou aproveitar tamén que teño sitio na pota e vou marcando o peixe sapo. A pota é grande. A pota é como ten que ser, pon a sopa. Se vas facer sopa nesa pota, vas facer sopa para todo o público. No, non quere dicir que vai encher. Ah. Pero vamos facer unha sopa contundente. Entón, acaba de dicir que non vos vai dar de comer, vale? Eso é o que acaba de dicir, para contendades os do público, vale? É así, non a vai encher. Eu se me deixan dopos, eh? Bueno, pues eso, entonces ahora vamos apretando las cabezas de los gambos para que solten todo el jugo de dentro. Wow. Claro, es que, qué bonito. Es lo que te digo, que el gambón tiene muchísimo sabor. Sí, porque hay mucha gente que le tira a cabeza, ¿verdad? Sí, normalmente es lo que se debía de cocer, claro. O hacer lo que está haciendo Julio. Claro, ¿ves? Ostras, de feito, meu pai facía, o sea, meu pai o que facía non comía o gambón, pero só chupaba as cabezas. Claro. Porque lle sí, gustaba. Entón, meu irmão máis eu deixábamos as cabezas. Ah, e ele chupaba as cabezas todas. Que listo. Sí. Era claro, así. Pues, ves, entón, agora ves como vai soltando todo aí. Sí. Vamos a tirar un poquinho máis de lume. O que queremos é que, aproveitando todo iso que temos no fondo, e que caramelice un pouco rápido, todo iso vamos ir levantando despois, paso a paso, según vayamos cumplindo os pasos. Sí. Porque unha vez que saques todo aquí, o que vou facer é marcar o pan que vou utilizar despois para espesar. Vale? Se a ti marcas eso, e retiras. Retiras, eso. E despois marca o pan e retiras tamén o pan. Efectivamente. Despois, vas ao revés. Fago aí o sofrito, pero xa con todo ese sabor que temos aí. Ah, non parto dun sofrito así insulso, como a Merche. Bueno, ainda é moi pronto, eh? Ainda é moi pronto, A ver, Cruz, que te parece isto? Así, ben, este tempo, sí, moi ben. Velo ben? Sí, porque é o que falamos, as cabezas dan moi bo sabor, e o rap tamén. Ti partes dun sofrito que anda a far normalmente, ou non? Sí, vale. Sí. Pois, ou cocer ou un sofrito. Pois Merche parte como ti dun sofrito. Vámonos a ver. Sí. Venga, vai, vamos a ver a Merche. Teño aquí as verduriñas, picadiñas... Desde que empezou o programa, leva picando. Ela picando está aí, cebola, aquí dalle. Nos vamos lle dar ánimos. Merche. Cenoria... Tes, nada, hasta que... Teño aquí, nada, hasta que acabemos. Sí, no, a ti quedan 4 minutos de bloque de programa, pero bueno, non pasa nada. Ti pica aí, pica sempre, eu non te quero agobiar. No, sabes o que é, nada. Bueno, conta, entón, vas facer un sofrito. Un sofrito con estas verduriñas e despois imos incorporarlle o tomate e un pouquiño de pan, vamos botarlle. En lugar de facer picatostes no último momento, imos incorporarlle o pan para que lle dé a... Para que espese un poquinho. Para que espese. E temos tamén un caldiño de peixe, feito aí con un allo porro, cun poquinho de peresil, unhas cebolas. É así. Moi ben. Este tamén te boa pinta aquí, vas. Sí, este tamén. Os tinos, bueno, vais a buscar. Gústenche, dache boa idea este. Sí, tamén, bueno. Os ingredientes que ten, ben. Gústenche. Porque ela usa, que a xente estará mirando na casa, isto non ten berberecho, non, ela vai usar mexilóns. A mín gustame moito os mexilóns. Moi ben. Bueno, pois, Cruz, tenxe que preguntar agora, é o momento no que te pregunto, cal crees que vai mellor das dúas, de primeiras? Ai, de momento é moi pronto, É cedo. É moi cedo ainda, Tenemos que decir
esperar a que estea un pouquinho máis cocido e tal, despois... E despois decidir. Despois decidir un pouco. Pois entón vouche pedir que vayas á zona de sufridores, àquela cadeira dali, despois chamamos-te, vale? Muy ben, venga. Un aplauso para Cruz, que está connosco, Cruz de Ordes, cociñando unha volta ao prato, como todas as tardes. E creo que temos unha chamada telefónica, e ademais creo que, mira, mira, baixamos a P9, chegamos ás luces de Vigo, e ali está Rosa. Rosa, que tal? Boa tarde. Boas tardes, señotas. Como estás? Non, como estás ti? Estás ben? Eu de maravilla, pero ti estás guapísimo. Moitas gracias. Si ti estás ben, eu estou ben, Rosa, é así. Perfecto, perfecto. É así. A ver, contanos, Rosa, ti has de facer sopa de peixe, si, non? Pois si, carai, é por rica que está, me cate. Verdad. Eu fago a máis ben como a de xullo. Ah, o sea, sí, que ti primeiro marcas, non? Efectivamente, primeiro marco as cabezas e despois, sí. Pero por que che gusta facelo así? Porque colle, parece que colle o pasar o marisquinho así polo aceite, pois colle máis sabor, entendes? Ah. Entón despois... E despois botolle o peixinho, o marisco, basta que lle boto, é unha mezcla das dúas. Botolle os mexilóns que lle bota... Merci. Claro. A de cangas, non me acordo. A de cangas, merci, a de cangas, merci, sí. Vale. Bueno, Rosa, pois nada, mira, ti sabes que sempre digo que hai que vir ao programa. Eu? Sí. Eu estou disposta, non? Cando que irade. Ah, sí, ves? Home, cando que irade. Bueno, pois non te preocupes, eu... Queda, a persoa que ten o teléfono do programa así pola man, queda encargada de falar contigo para que veñas ao programa. Perfecto. Vale. Perfecto. Veña, un bico xigantesco, Rosa. Pa vos, chao. Outro pa vos. Que non te deslumbren as luces de Vigo, Non, que va. Adiós, chao, un bico. Chao. Ai, Xuliño, dices que xente tan maravillosa nos chama, fala con nós. E dinche que estar guapo, ademais. Joé, que xa foi maravilloso. Como cheira as cabezas de... Home, claro, mira. Boa, cheira moitísimo. Vou bochando por aí e vou fritindo pan, marcando pan por aquí. Moi ben. Sí. Así vou adiantando un pouco o tempo, porque... Vale. No, gústame, porque sí que... Sí que a xente na casa non cheira, pero... Sí que cheira moitísimo a gambón, sí, a marisco. A marisco, tamén axudou o rape que marcamos aí. Ajá. E isto todo tamén o vas reservar, non? Non, eso xa va... O pan sí que vou reservar. Despois o sofrito xa vai ser a parte que vamos a triturar pa darlle todo o sabor, pa collerlle todo o sabor. Vale. Mira, o pan xa vamos marcando, vamos movendo. Gústame. Home, vai xe gustar máis cando acabe, cando remate, xa verás. Ten bo aspecto, verdad que está maravilloso Xulio xa. Nótase, viña un pouco alicaído, viña co ánimo polo chan despois da derrota de onte, pero... Bueno, pero cando viste sopa de peixe, dixaste, cuidado. É que a mí gustaba moito, A miña tía Ana... Hombre, hoxe... Meca, hoxe vas adiante. Además que nos ve todos os días, Venos todos os días. Hombre, claro. En serio, Ana. E cociña que flipas. E tan que vir un día. Pois, a ver, se quere vir, eu traeba. Hai que traela, igual que a miña tía Esperanza, que sempre... Pero esa non existe. Non existe, No. É que non existe miña tía Esperanza, eu creo que a mentira. Bueno, vamos ver como vai Merche, mentre estás. Veña, cámara. Por aquí, eso é. O sofrito vai. Está pitando este, está pitando. Ese porque limpiei un pouquinho e protesta. Non te gusta que a limpie? Non te gusta, non? Mira, xa deixou de pitar. Vale. Temos o sofrito, aquí as verduriñas. Xa colleron un pouquinho de color, botamos o tomate, que está relado, acabo de relalo ali. Relaches tomate, tes tamén aí o pan ben triturado, non? Bueno, cortáchelo. Corteino en anaquiños pequenos, o ideal é que sexa pan duro, e botamos aí. Pan receso. Se tedes pan receso na casa, jardadio. Sí, non se tira o pan. Non se tira o pan. E se o vas tirar, dalle a alguén que teña porcos, jaliñas, eu que sei, alguén que o aproveite. Non, porque... Sí, na miña casa nunca se tirou o pan. A bichería come todo, despois. Para as jaliñas, para facer unhas torradas, despois empapadas en leite, o que sexa. Bueno, pois deixo-te aquí traballando. Non, mira, eu xa terminei. Boto o caldo e tens que facer máxia. Ten que deixar 20 minutinhos aí o chup-chup. Bueno, pois ti bota aí. Queres 20 minutos? Quero 20 minutos. Pois eu douche 20 minutos, Merche, porque lle vou contar a Galicia algunhas cousiñas sobre a sopa de peixe, porque, amigos, quen ten unha ría, ten un tesouro. E nós... Temos máis dunha, así que, obviamente, ir á peixería en Galicia é un grandísimo luxo. Nestes días ou nestas datas, robalizas, douradas, pescada ou peixe sapo están no seu mellor momento, igual que moitos dos mariscos que tanto nos prestan. O máis interesante é que, para facer unha sopa, chega con pouca cousa, así que este pode ser un prato non moi caro, pero realmente moi resultón.
Xa logo unhas hortalizas, un refrito, un caldo feito coas espiñas ou a cabeza do peixe. E voilà! Unha sopa riquísima, delicada e perfecta para servir de primeiro nunha cea ou comida familiar nestas datas tan especiais ou na resaca de xulio. Se nunca probastes a facela, este é o vosso momento. Hoxe temos dúas receitas fantásticas, perfectas para perderlle o medo a este prato de culler, que tan mala sona tiña nos tempos de Mafalda. Se algunha vez listes Mafalda, é verdade que non lle gustaba moito a Mafalda. E a ti, sin embargo... A mí, en cambio, encántame. A ti encántame. Encántame a Mafalda tamén. A Mafalda encántame sí, tamén. Sí, tamén me gusta, sí. Sí? Sí. E Guille... E Guille tamén. Que era o colega de Mafalda. Sí. Eu, pues Mafalda, eu Mafalda lia moito porque miña nai lia moito Mafalda, nena. Entón ten moitos das viñetas de Mafalda e teño eso tamén. Claro. Pues mira, así. Pois algo que teño. Mira, o sofritiño que estou facendo aquí. Xa ten a por esa de... Un poquinho de allo porro, un poquinho de cebola, pemento vermelho e pemento verde. Vale. E o allo que tiñamos xa aí antes, claro. Correcto. E un poquinho de aceite de oliva. Vale. Entón vamos a baixar un poquinho. Para que non se chequeime. Claro, para que non se me agarre. Vai ser... Claro, porque se... semejante sopa se agarra, vale? Xa, ten razón. Entón, con isto que vamos a hacer ahora... Lavar as maus. Lavar as maus. E que iba a facer eu? Ah, pues sí. Vamos a botar aquí o pan, tamén, para que se acabe de facer. Vale. E un poquinho de tomate concentrado. Vale. Que pero veixo no... que tens tamén tomate. Sí, é un tomate triturado. Tomate vale, concentrado, para potenciar, potenciar o sabor do tomate, un par de cucharadiñas. Vale, para a xente que non saiba, que é o tomate concentrado? Tomate concentrado é un tomate en conserva. Sí. Que o que fan é cociñalo, pero deixanos reducir para que teña un sabor moito máis concentrado. Ah, entón, para que pete entón, moito o sabor claro, a tomate. Con pouca cantidad vale, vale. Conseguimos moitísimo sabor. Vale, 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 vale. Mira, sabes que estou pensando, xa que estou contigo agora, podo soltar a pregunta de concurso. Claro. No, para sí. Que a xente vai xogando na casa. Veña, vamos alá. Quen usa berberechos na súa receita? Eu, Xulio. Quen usa berberechos na súa receita? Eu, Xulio. 50 euros en xogo, podes chamar ao 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, e podes levar 50 euriños para a compra ou para o que queirades. E mentre Xulio anda aquí argallando co tomate concentrado e co tomate triturado, vamos con Merchi, a que xa triturou o tomate e botou o tomate na súa... Botei o tomate, eu botei o tomate relado. Agora vou triturar a sopiña, vale? Vou baixarlle un pouco. Ah, vas triturar. Repasar así. Vas triturar? Sí, vou triturar. Entón, para que veño eu aquí? Para que mires como quedou despois de 20 minutos facéndose pouco a pouco as verduras, co pan, co tomate... Notei os 20 minutos. Cambia, mira, cambiou un montón. Agora vou a triturar. Vou triturar e despois engado o resto, o peixiño, o marisco... O sea, primeiro trituras todo. Vale, pois mira, dalle... Marchas. Compañeiros, perdón por isto, compañeiros de son. Ten que ser. Tritura, ten que ser, ten que ser. Dalle, dalle, vou con Xulio. Vou con Xulio. Bueno, pois mira. Xulio, vaime contando ti por que ela está facendo. Vale, pois xa están os dous tomates e xa está fervendo. Entón, agora, que facemos? Engadímoslle o pan que tiñamos xa premarcado antes. Este juguiño que nos quedou aquí. É o xugo. Vale, vamos falar con alguén da casa, con alguén de Carral, o pan de Carral, non sei, a ver que me di Teresa. Teresa de Carral, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Muy ben. Digo eu que o pan de Carral debe ser moi bo para fazer este tipo de sopa, non? Hombre. Estupendo. Millón non hai. Bueno, bueno, bueno. Dillo ti ordecea. Bueno. Dillo ordecea despois. Non quero problemas, eh? Non quero problemas, de verdad, Teresa. Bueno. Non, é broma, é broma. Veña, por 50 euriños, contame, Teresa, quen usa berberechos na súa sopa? Julio, que é o que máis lle gusta. É verdad, é de berberechos que lle gustan, aí está. Sí, sí. 50 euros que marchan para Carral, onde teñen pan, onde teñen empanada, onde teñen de todo. Moitísimas grazas. De todo, absolutamente. Moitísimas grazas, Teresa, por chamar un bico enorme. Vale, gracias. Veña, chao, chao. Chao, adiós. Chao, Teresa. Bueno, ahora andas a voltas, non? Mira como o pan absorbeu xa todo o jugo. Buah, flipas. Vale, entón, ahora é como unha pasta, non? Ahora é como unha pasta, pero ahora vamos botar o caldo do... do rape que fixemos... Previamente, non? Fixemos previamente, é un caldo de simplemente o peixe sapo, o sea, a espiña do peixe sapo e a cabeza, sí. E un poquinho de verdura, un poquinho de allo porro e un poquinho de cebola, nada o sea, un caldo básico. Un caldo básico, de, pero... Como que pero, de espiñas, con moi, eso é, pero con moito sabor. Moi ben, sí, sí. Entón, sí. Ahora simplemente un poquinho de azúcar para corregir a acidez do, do tomate triturado. Vale. E un puntiño de sal. Estou alucinando, acaba de decir un pouco de azúcar para... corrixir a acidez do tomate é un pouco de sal. O sea, acabas de facer aí unha mestura... Coño, sal porque ten... A mí petou a cabeza. Sal porque ten que levar.
Explícame como é iso. Sal porque ten que levar sal. Senón... Sal porque ten que levar sal. Mentre non o quite o médico. Vale, xa está. Vale, entón. E despois azúcre para corregir. Azúcre para corregir a acidez do tomate, porque o tomate triturado é moi ácido. Entón, botamos un poquinho de azúcre para compensar. Eu en químicas non era moi boa. No, nin en letras. Mira. Por outro lado, vou ir abrindo os berberechos. Que se abrirán en nada. Que se abren en nada. Vale. Proliño de viño blanco. Con nada. O sea, ábrelos con viño, non? Con un poquinho de viño, para que nos axude a... para que lle dé sabor tamén. Pero un nada, botoulle... Un nada. Botáchese nada. Un nada, claro. Vale. E tenes que... tens que dar moito lume aos berberechos. Sí, o lume bravo hasta que abran, e abren enseguida. Vale, perfecto. E mentras, teño que ir triturando isto tamén. Outro máis? Sí, non te estou invitando a marchar. No, que va. No, pero... Bueno, por marcho, igual vou con Merche, veña. Muy bien. Vamos con Merche, porque ou un anda a voltas ou outro anda a voltas. Isto é un escándalo, de verdade, Merche. Acabo de botarlle os mesillóns, teño o peixe sapo. Sí. A xente da casa vai flipar cando vexe isto. Mirade que triturado quedou. Eso que non... Eu o trituraría máis, pero por non facerte... E non triturarías máis, pois quedou bastante triturado. Queres probar? Mira, proba un poquinho, así dísme de sal que che parece. Deixe-me unha cullera, a ver. Vamos alá. Eu por probar, por comer que non sexe. Despois, a xente cando me... Cando me para a xente na calle, dime... Pero ti non faz máis comer? Pois sí. Sí. É verdad, estou probando porque hai que saber o punto de sal. Dixo Xulio. Non, vamos alá. Como vamos de sal? Vamos ben. Vamos ben? Paseime? Non, está bueno. Ah, va. Está rico, sí, sí, sí. Está rico, sí. Cortamos máis ou menos os gambóns como co tamaño do peixe, vale? Porque se van a facer o momento, xa. Dios, comería paladas disto, Fuá! Afojaría... Gustaríame meterme nunha bañeira desta sopa. Sabes? Encher unha bañeira desta sopa e meterme dentro dela. Mira, esta é unha sopa mariñeira que ten que está boísima, que para un día de Nadal ou para un día destes que veñen con frío, como os de agora, metes unha sopiña destas no corpo e rejuveneces. Ou de resaca, como dixo Xulio, non? Claro. Tambén. Sí, é realidade, é realidade, non se engane. É así. Bueno, ahora 5 minutinhos como moitísimo, 4 minutos, isto está listo. Xa está, xa se están abrindo os mexilóns, de feito. Vamos ver como vai de Xulio, veña. Pues mira. A ver, Xulio, contame. Os berberechos están abertos. Entón, todo o caldiño que... Olo, como se abriron, que pasaba. Se abriron todos. Entón, ahora, damoslle lume outra vez á sopa, que xa está triturada, e botamoslle o peixe sapo, o gambón. O gambón, que xa tiña, recordámoslle a xente, que tiña previamente marcado, que o marcou antes, e os berberechos. Os berberechos. Olo! E ahora, simplemente, un fervor para que se unifique todo. Pero... Temos unha sopa aquí, estupenda. Vale, deixo vos aí a vos. Mentras tanto, eu vou falar coa xente do público, porque a xente do público ten que alucinar con isto, Vamos, caralá, a ver que nos di a nosa convidada de hoxe, Cruz. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, perdón. Vamos xunta a Cruz, que está aquí. Cruz. Dime. Perdón. Nada, no, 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 no. Estás perdonado. No, eu pido desculpas, porque é moi duro ter que estar aquí sentada mentre están cociñando esa maravilla aí. Home, sí, pero nós temos a sorte de que imos probar agora. Tamén tens razón. Non como o resto da xente que vai sufrir, verdad? Claro. Nós ainda podemos comer un pouquinho, pero o resto a ver... A xente tamén lle daremos algo. Non, moito repartir non dá, que senón toca moi pouco. Bueno, polo que estiveches vendo, así que te vía mirando polas pantallas, que lle cambiaches o sitio a esta compañera para ver millor, que o sei eu. Non, non foi certo. Seguro que sí, seguro que sí. Ti quen crees que vai gañar? De momento, Xulio. Ui. Ui, de momento, Xulio, dixo, Sí. Sí. Tenho que provar, claro, pero de momento... E ves, é máis da túa idea. Sí. Sí. Bueno, vamos a preguntar á veciña, a ver que día compañera. Este veciño daqui ao lado, melloría. A este veciño daqui? Sí, porque veo de moi longe, entonces... Bueno, vamos a preguntar, sí. Se che dá igual. Hola, que tal? Hola. Hola, boas tardes. A ver, de onde ven vostede? Eu veño de Carnota. Ah, ves de Carnota? A ver, tampouco está tan longe, está en Galicia, pero sí que me vai dicir que veña dos Estados Unidos ou algo así. Pero non é daqui ao lado. Bueno, home, bueno, tens unha tirada aí. Unha tiradinha. E que tal a experiencia non voltas co prato? Perfecto, moi divertido, sí. Vamos ter que deixar probar, claro. Por suposto. Porque, ademais, ahora o viaxe de volta tamén, hasta Carnota. Ten energía, claro. Un tupper, deixamos, moitas grazas. Perfecto. A vos. Un aplauso para o público que temos hoxe non voltas co prato, como todas as tardes, cociñando na televisión de Galicia. Ai, Dios mío. Xulio, a ver, contame, como vas ca túa sopa? Estou listo, mira. Mira que textura ten. Queres la probar tamén? Sí, claro. Home, será por probar. A ver, vamos facer o avión, que fai moito que non facemos. Bueno, a ver... Sopla aí. Ben. Sopla. Soplo. Sopla aí.
Sopla, muy bien. ¿Qué es? Es un guardia. Son de tráfico. Sopla ahí, a ver, va. Va. A ver. Va. Esta por la tía, ¿no? Por la tía, esta, ¿eh? Esta por la tía. Por la tía. Ah. Ah. ¿Qué te es? Un cacho de jambón. Va, va, muy bien rectificada, ácido de tomate. Ah, que sí. Muy bien rectificada. Muy bien aprendida la palabra rectificada. Sí, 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 sí. Muy bien, está muy rica. ¿Ves, ves para qué sirve el azúcar? Sí, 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 sí. Bueno, pues vamos a emplatarlo. Muy bien, muy bien. Vale, pues venga, a emplatar. De sal está bien, ¿no? A emplatar. De sal está, está perfecto para mí, ¿eh? Mira, te imagínate esto, ¿eh? Que tienes, tienes bastante cheas también. Eso dilo ti, ¿eh? No, no dicen yo. Ahora, el 25 de diciembre entraría muy bien. Ah, que sí. Sí. Hombre. Tienes razón. ¿A qué no? Tienes razón. Sí, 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 sí. Ay, qué maravilla. Es una sopa como... ¿Hay que tratarla de usted o no hay que tratarla de usted? Señora Sopa, gracias por vivir este mundo. Vale. Veña, que veña nuestra convidada Cruz, por favor, de órdenes. Levántate, camilla entre las augas y ven cara a nos. Un aplauso para ella. Que tienen que probar. Ven por aquí. Mi madriña. Ponte aquí, por favor. Muy bien. Ay, yo voy a poner aquí. Así, aquí. ¿Cómo estás, Cruz? Muy bien. ¿Sí? Sí, sí, sí. ¿Estás bien? ¿Estás concentrada? Sí, xaviña, xaviña. ¿Estás preparada? Xaviña. Bueno, antes de nada, vamos a hacer a pregunta de concurso, a segunda pregunta, señoras y señores. ¿Quién llevó tú mexilón a su sopa? Eu, Merchi. Eu, Merchi. Di un nombre porque después eu, viene Adecangas. Merchi. Adecangas. Bueno, Adecangas también sirve. También vale, ¿no? Sí, vale. Pues ¿quién llevó tú mexilón a su sopa? Pueden llamarlo a voltas co prato, aparecerá ahí o teléfono y tienen 50 euros para llevar. 50 euriños, casi nada, ¿eh? Ay. Cruz. ¿Te puedo quedar para nos? Tienes que ir probando, ¿eh? Tienes que ir probando, sí, sí. Cuidadiño que están quentes. Vamos, son sopas, si están frías, también van a ser frías. Pero... Gazpacho. Ahí está. Bueno, vale, va probando, Cruz, por favor. Tienes que ir probando las dos y a ver quién es o que gana o programa de hoy. Mientras tanto, vamos a repartir cartiños. A ver. Estrella. Sí. ¿Qué tal? Buena tarde. Buena tarde. Dentrimo, ¿no? Dentrimo, sí, no ves a línea. Ay, decía otro de Carrota que estaba longe, pues ti. ¿Qué? Ti sí que estás longe, en Entrimo. Sí, muy de longe, muy longe, na Feira Vella. En Entrimo podes ir andando hasta Portugal, xa. Sí, sí, casi, casi. Claro. Venga, por... Tres fronteras temos por allí. Ves, afojades en fronteras vos, me ca. Ahí vai a pregunta. ¿Quién lle botou mexilón a súa sopa? Merche. 50 euros que marchen para Entrimo. Muy bien, muchas gracias, cañotas. ¿Cómo? ¿Qué dices? Muchas gracias. No, muchas gracias no, tienes que venir un día. Bueno, pues a ver, quedaba un poco lejos, ¿eh? Bueno, pero mandamos un taxi, ya sabes. No, bueno. Aquí cartos hay. A ver. Venga, un bico gigantesco. Chao, chao. Chao. Adiós, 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 adiós. Qué maravilla, qué maravilla. Bueno, vamos alá, ¿eh? Llegó un momento de verdad. A ver qué nos di a nuestra convidada Cruz de Ordes sobre las sopas de hoy. Por un lado tenemos a sopa estilo tía Ana, bueno, homenaje, homenaje a tía Ana, que es la principal diferencia que le va a haber hecho. O sea, por otro lado tenemos a sopa de Merchi, que a principal diferencia es que levaba mexilones. Es que levaba o refrito al principio. Sí, con moita verduriña, moita verdura. Cruz de Ordes. Xoves de voltas co prato. Xoves de intensidade, de nervios, de emoción. Cruz de Ordes. De peligro. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Está complicado, pero a verdad, sigo pensando como ao principio. Di? Que? Julio. Sí. ¡Julio! Vencedor da voltas co prato do día de hoxe. Bueno, primeiro despido teu. Ai, que iba a marchar. Moitas gracias por vir. De nada, de pasáchelo nada. Ben. Moi ben, moi ben, sí. Nos encantadísimos de que estiveres aquí, tens que volver outro día. Moi ben, vale. A calquera momento pasamos. A calquera momento paso por aquí. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Quedan agora coa Hora Galega. Recorden que mañá programa 600 do Quen Andei. Prendemos as luces con Eva Iglesias e despois a voltas co prato. Chao, hasta mañá.